Moi boas, chegou o luns e como cada semana pois temos os resultados xa dos termos que nos enviastes para a palabra patacón, que preguntamos a semana pasada no Instagram. Moita idea nos leva aos galegos falar de animais ou utilizar os termos de animais. Digo porque a palabra que máis veces nos enviastes esta semana para referirnos a patacón foi can. Este era o nome coloquial dunha moeda de 5 céntimos. E chamábaselle así por qué? Pois porque tiña un debuxo, esta moeda, dun león que podía ser interpretada como un can ou unha cadela. Cadela, termo que tamén nos enviastes. Pero con esta explicación tamén temos outros termos. Un é perra, outro é perra chica e outro é chica, que omitímolo perra, pero queda co mesmo significado. Segunda máis popular, peso. Era a denominación popular para unha moeda de 5 pesetas. Este termo pois segue sendo en moitos países de América o nome da moeda referencial. Outras tres moi básicas e moi populares. O duro é a denominación coloquial para a moeda de 5 pesetas. Cartos, obviamente, foi outra das máis populares. Tamén recibimos cuartos, que non está recollida a súa forma, pero sabemos que tamén é un rasgo dialectal. Diñeiro foi bastante menos popular que calquera das anteriores, pero tamén é unha básica. E temos que dicir que recibimos moi poucos castelanismos esta semana. Un deles podría ser considerado o cuartos, aínda que tamén é un rasgo dialectal. E tamén recibimos monedo, moné e monis. Todas elas son voces coloquiais, pero castelanizadas polo termo moneda. Ademais, só recibimos un termo que non consta. É charlina, que chegou desde Baralla e que consideramos que pode ser unha voz coloquial ou xergal. Hai tres termos dos que poderíamos falar como curiosidade. Un é arandela, que evidentemente ven por comparación, por unha moeda pois que ten un burato no medio. Outro é lata, que sería por metonimia do material co que estaría feita esa moeda da que falamos. E o mesmo ocorre con ouro. Non, a palabra ouro non só ven da xente que pronuncia diferente o euro. Tamén é importante destacar que moitos dos termos que nos enviaste son antigas denominacións populares da moeda, de hai moitos anos pero que ao parecer siguen vixentes. Unha é a que nós utilizábamos de exemplo, patacón, coas súas variantes, pataca, pataco, patacona, e outras dúas son mota e onza. Outros termos que nos enviastes na expresión son tipos de moeda de hoxe en día, tipos de moeda de hai anos. Recibímolo céntimo, que é a fracción da moeda, recibímolo chavo e chapo, que é a antiga denominación para a fracción da peseta, recibímolo ducado, que é a antiga moeda de ouro, recibímolo euro e a peseta e mailo peseto, e recibímolo real, e aquí hai algo interesante que contar. O real era a moeda de 25 céntimos de peseta, pero enviastes nos dous termos máis relacionados. Un é reás, que é o plural dialectal, pero alguén nos enviou tamén ras, que ao mellor non é consciente de que tamén ven de real, é un plural coloquial. Para rematar, imos enumerar as formas coloquiais que nos enviastes. Comezamos polas formas coloquiais da moeda. Enviástesnos calé, pana, pasta e pavo. Tamén unha forma coloquial da expresión de non ter cartos, que é branca, tamén co castelanismo blanca. E tamén recibimos un termo curioso que é a forma coloquial de referirse a moeda estranxeira. Mirlo. Para rematar, imos falar das expresións. Lonxe de todas aquelas que todos coñecemos e que esperábamos, iso de quedarse en branca, andar apretado, quedarse en un can, sen un duro, todas estas, escollemos 4 que nos pareceron as máis curiosas. Andar en llantas, estar a ruche, estar á quinta pregunta e non ter xarda. E con isto rematamos o Instagram desta semana. Agardamos que vos gustaran os resultados, que vos pareceran curiosos. Lembrade que mañá verá unha nova palabra. Seguide participando tanto como participastes para poder contarvos tantas cousas. Como sempre, moitísimas grazas. Chao!